Ola a todas e a todas, damos un ano máis para presentar o 12º Premio Miño, unha edición que está pendente dende o ano pasado pola situación que estamos a vivir. Que pola cal tamén temos que variar a forma de presentar aos nosos candidatos e candidatas. Para nós é unha ocasión moi especial, non só porque somos as personas responsables da súa organización, senón porque ao non poder celebrar o ano pasado, este é o noso último ano neste colexio. Ola, antes de nada, vamos a presentarnos. Eu son Kevin, Yaisa, Yara e Diego. Hoxe vamos a falar do noso candidato ao Premio Mini, que é un grupo musical chamado De Vacas. O grupo De Vacas está formado por tres mulleres chamadas Paula Romero, Vaya Díez e Inés Alvado. Son unas cantantes galegas que converten canciones coñecidas en todo o mundo ao galego como Ramodiño. Agora vamos a poñervos unha canción que fixeron chamada Resurdimento. La nosa Rosalía de Castro. Duro cravo me cravaches con ese teu maldecir, con ese teu pedir todo lo que non sei que quer de min, pois dinche canto da locura avariciosa de ti, o meu corazón mando pra o abrir. Miña, eu teño máis que darche nin ti que pedir. Resurdimente, sí, sí, resurdimente. Ola a todos e a todos. A nosa candidata é Raquel Queizás. E ora vou presentar ao meu grupo. Eu, en primeiro lugar, son Nayara. Eu, Carmen. Eu, Manuel. Eu, Rubén. Algúns dos contos máis importantes da Raquel Queizás son Cocoroco, Dulcenía e Ruta Propio. Raquel Queizás é galega como nós. Estudou Filoloxía na Universidade de Santiago de Compostela e á vez facía Monicreques. Raquel Queizás vive en Pontevedra. Comezou a súa andadura no 1999. Tamén participou no programa de fomento Lecturas Vivas. Estuvo no noso cole. Deixounos un autógrafo. Vota por Raquel Queizás! Ola, somos Daniela, Brais, Nico, Sara e representamos a Luis Davila. Luis Davila, ou Luis Davila Margado, é un diseñador gráfico, ilustrador e viñetista galego criado en Bueu e nacido no ano 1972. Luis Davila estudou na Escola de Artes e Oficios Artísticos Pablo Picasso da Coruña. Comezou a traballar en Faro de Vigo facendo infografías, portadas de suplementos, diseño de pasos interiores e ilustracións, para logo pasar a facer unha viñeta diaria. Ten autoeditados varios volumes son que se recompilan os mellores debuxos e cómics. Algúns son O Bicheiro 1 no 2014, O Bicheiro 2 Outra Ronda no 2014, O Bicheiro 3 Non hai dous sen tres no 2014, O Faro de Vigo ilustrando historias día a día, O Bicheiro 20 no 2018. Vota por Luis Davila!
Ola, chamo-me Fátima, estes son os meus compañeiros, Bea, Anxo e Adrián. E vimos a presentar a María Fumasa. María Fumasa é un grupo creado por Xia Domínguez Selle que naceu o 19 de novembro do 62. Cando Xia empezou a cantar, era moi pequena e a súa carreira empezou oficialmente gañando o Festival Bergantiños. No ano 1986, María Fumasa publicou o seu primeiro álbum chamado Foliadas de Marzo. Neste mesmo ano, incorporáronse no grupo Na Lúa e publicaron dous álbums. En 1991, edita un álbum en solitario, o Cosmopolitan Festivales. É un concerto con máis xente e con nenos, e con un neno chamado Roy, que ten parálise cerebral e lles axuda a cantar. O 6 de marzo de 1994 participa nun espectáculo con Amalia Rodríguez e María del Mar Bonet. Os proxectos destacados son o Cantar dos Simples, o Son delas, o Mar nunha flor e a canción que é máis coñecida. Vos vamos a poñer agora a Sella da Carolina. Balach Carolina, balei, si señor. Dime co quen balach, balei co meu amor. Co teu amor, Carolina, non volvas a bailar porque se levanta saia e é moi mala de baixar. E é moi mala do que? Moi mala de baixar. É moi mala do que? Moi mala de baixar. Vota por María Fumasa. Hola, somos Manuel, Sergio, Elisa e eu, Xia. Imos falar de Ana Peleteiro. Ana Peleteiro é unha atleta de triplo salto e unha defensora do galego. Ana Peleteiro naceu o 2 de decembro de 1995 en Ribeira. Dende tempera idade interesouse e demostrou as súas habilidades deportivas. Aos 17 anos de idade, formou parte da Asociación de Atletismo e Deporte do Barbanza. O seu adestrador foi Abelardo Mouret. Estudou Ciencias de Actividades Físicas e Deportes na Universidade Politécnica de Madrid. Compite nas competicións de triplo salto e os seus premios son Campeona de España en 2019. Premio Junior en 2011, 2012, 2013. Premio Princesa de Asturias. Récord de España con 14,17 metros. Vamos a ver si mejor esos 14,56 y da Ana otro zarpazo a la clasificación. ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Puede ser el salto! ¡Récord de España! ¡Récord de España! ¡Salto de su vida! ¡Récord! ¡Puede ser el salto de su vida! ¡Concursazo de Ana Peleteiro! Pero cuidado. ¡Vota por Ana Peleteiro, que es la mejor del mundo entero! Somos o equipo que vai defender a candidatura de Adolfo Caamaño. Somos Anxo, Luca, Alba e eu, Lucía. Pois o noso Adolfo Caamaño é un escritor galego nado aquí en Barra. Naceu en Perdicanei o 30 de dezembro de 1959, polo que actualmente ten 61 anos. Foi licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela e estudiou na USC de Ciencias Políticas na UNED. E tamén é profesor de secundaria de Xeografía, Lingua e Literatura. O seu libro máis famoso é O Páxaro do Mel, o máis coñecido dos escritores barrenses. Ten máis obras que son Poemario Compostela 2006 e Sentido da Vida 2004. Algúnas dos seus premios, entre outros moitos, son Vila das Neves en 1991 e Concello de Marín en 1999. ¡Vota por Adolfo Caamaño!